É algo xa habitual por estas datas. As Concellerías de Cultura e Servizos Sociais organizan de xeito conxunto un festival benéfico en favor de Cáritas e Cruz Vermella. Será en dúas xornadas, o venres 23 e o luns 26, a partir das 6:30 da tarde, no Teatro Coliseo Noela, co espectáculo El Cascanueces, a cargo da Escola de Danza Oitos. Esperamos que, que haxa moita xente e intentar recaudar o máximo posible. Temos tamén unha campaña que sempre intentamos que sea promocionar, non, o máximo posible, que é todos os actos culturales que se fan no Coliseo Noela. Ali temos un arcón dunhas dimensións bastante grandes para que cada un, tanto en películas como en teatros, como en monólogos, como en todo o que programamos, que cada un pode levar algún alimento tamén. Entón, por un lado, recaudaríamos unha parte económica que sempre a eles lle fai falta para que sea algo máis directo, teñen que ter unha axuda que teñen moita necesidade deso, de a veces de pagar calquer tipo de factura, e a vez tamén xuntar os alimentos necesarios para que todas as familias poidan disfrutar tamén de un turrón ou de algo distinto que posiblemente non poidan comprar. A veces son así de tristes as presentacións, pero creo que, axudando un pouquiño todo o mundo, podemos pasar mellor estas fechas tan familiares e tan difíciles, non? Dende Cruz Vermella e Cáritas agradeceron de novo este xesto solidario, xa que a finalidade do acto non é outro que recadar fondos e alimentos para axudar a quen máis o necesita. Para nós é fundamental esta axuda porque non solamente económicamente, sino en formato especies, porque con ese material de alimentos que poden recaudar de todo eso, pois xa se fai o reparto máis directo, pero co que é a parte económica podemos comprar elementos que non veñan, por exemplo, nesas donacións. Estas iniciativas do Concello son para nós fantásticas e é un balón de oxíxeno para poder un pouco axudar na medida en que estas persoas o necesitan.